I'll give it to you. Que tal, Arajeitos? Como estás? Deixame acabar de vestir. Benvida, dixérame, todo o equipo dice, por favor, tens que preguntarlle polo vestuario que trae. É que, Por por qué? favor, porque isto fixeron uns artistas que son os meus señores do centro de día pintado por eles. A camisa. A camisa toda. É que ten un A ver. significado tan bonito. Mira, por favor. Hai probas e cero dudas de que son uns artistas. Ostras, que bueno, Viches? E ademais, ca palabra cariño, que por que puxen a palabra cariño? Porque na nosa magnífica cena de empresa ti propuxestes pois un xogo que é o noso compañeiro da ao lado, pois decir unha dixéramos palabra. unha palabra, sí. E a min tocoume que me dixera a palabra a nosa increíble compañeira Patricia Pérez e díxome cariño. Entón pareceume unha palabra tan bonita que non me representa a mí, sino que representa a todos vos que transmitides tanto cariño aos meus señores e estou feliz. Que maravilla, por favor, un aplauso para Ana. Pois é moi bonita, moi chula, E como todo cadro, o firmaron, Están as firmas, As firmas de todos eles, non? As firmas de todos eles. Joder, pois quedoulles moi ben, é preciosa, Verdad, Un verdad. bico a todos os usuarios do centro de día onde traballa Ana, que que nos estarán vendo seguramente, un bico a todos. Que pasou? Pois, Porque ademais, hoxe tampouco... teño outros. Ademais de falar dos meus artistas, eu vin o luns a unha estrella aquí presente que dixen eu, por favor, temos que volver a traer que foi un furor para toda a xente. Falas de Jesús, non? Por favor, podemos ver É que, esas espera, pedazos antes de imaxes. velo, é que bueno, vámoslo ver, pero como sempre collimos xente do público, eu, para facer un sketch, collín un señor que parecía normal, Que estaba ali, e bueno, e pasou isto. Poñelle o micrófono a este home que me ten boa pinta. Poñelle o micrófono. Sí, papá. Papá. Y tengo santos huevos de presentarse aquí. Así de grandes. Foi boísimo, Unha estrella. Foi boísimo, Jesús. Nos pasa de vez en cando, pero aparte Jesús estaba atento do sketch e iba metendo cousas. Eu pidín que lle puñéramos un micro, porque normalmente non leva micro. Arrepentime aos 2 minutos de pedirlle un micro e xa me Pois menos mal arrepentí. que lle puxastes pero o foi micro, espectacular, un bico menos grande a mal. Jesús, que nos estará vendo seguramente, un bico moi grande a Jesús, foi un fenómeno, e non cobrou nada, que iso tamén merece. Fenómeno, Pero a él non lle gusta que lle chamen Jesús. Por qué? Él no DNI é Jesús María José. No. De DNI, Que va? Jesús María José. Ten as portas do ceo abertas este home. Pero na miña vida vin eso. Eu tampouco. Jesús, María, José. Faltou Espírito Santo. Poñerlle... De verdad, sí? De verdad, de Que bueno. verdad. Entón, pois, a él gustalle que lle chamen Suso. Pareceulle un pouco que lle Sí, chamaras porque Jesús. María igual. vale. Pois teño aquí a sorpresa. Onde está? Hola. Aí, Suso. Jesús! Ostras! Antes de nada, mira esa imagen, Porque esa roupa que levas aí, ahora que te vexo así, esa roupa traíala tú ou puñámosche nós? Esta máis deixaxedes vos. Ah, vale. Porque Como te vexo así, parece que vas xogar ao golf. Sí, ao bola. Mira, é verdade o que dixo Ana, que te chamas Jesús María José. No, José... Jesús María María José. José. A Sagrada Familia, acabas antes. Pero pon no teu DNI Jesús María José. Te enseño se queres. Enséñamo. Enseñei as probas, Te Jesús. leva unha carteira desde antes, Está, ui. Aí o tes. Jesús María José Filgueiras. Filgueiras. Filgueiras.
Allegue, sí, De señor. Pontedeume. Nacido que hai. o 25 de xaneiro de 1925. Home, son vello, pero non tanto, coño. Oh, non te pases, Non te me pases, Ten 81 anos, pero está moi ben conservado, 81, non? 81 anos. Isto foi o lunes, non? Cando selecciones que foi o lunes. E dixeron algo pola calle xa? Que va? Xa non me deixaron nin salir de aquí. No, Oh, toda a xente felicitándome. que dices? Lle ganache o show a Roberto. Hombre, Pero non, eso non quero facelo ni siquiera. Non me gustaría facer eso. tú onde eres? Onde vives? En Pontedeume. En Pontedeume. Son de Pontedeume. Pero en Pontedeume é cidade ou non aldea ou unha cidade? Pontedeume, Pontedeume é pueblo. De nativo. E que che dixeron por ali? Ainda non fun. Xa Teño quedou aquí medo. desde o lunes. No, Non fun ainda. mínimo guardar o pregón do entroido, mínimo, Mínimo. Pero é que fixeche moi ben, porque tú, a ti, cando che dixeron que ibas a salir? Pouco antes. Non, me dixeron antes que Mon Ainda me vive, dixo está aquí, que Mon. tiña que estar calado. Eu non podo estar calado. Dixeche que tiña que estar calado? Mira, No, dixeche que tiña que Mira. estar calado. Se lle chegas a dicir que fale, No. ainda estamos facendo os sketch ahora mesmo. Sí. mira. Eu nací o día 5 de xaneiro. No, 5 no, o carné pon 25, O día 5 de xaneiro No carné pon 25. non mirache ben. Mirei perfectamente. A ver, que igual A naciche ver, 5 e agafa, apuntaron tú 25 A ver, hasta que ao pete da estabilizas. vista, ao pete de cataratas. Home, no, aí pon o 25. Este xa é outro carné distinto que me deron. Sí. Sí. O 5 de xaneiro, sí, que dixen eu, o 5. Así me trouxeron os reyes. 5. Vale. Eu botei 3 ou 4 anos ou 5 que non falaba nada. Que dices? Por eso ahora me estou descontando de non falar. Empecé a falar Pero ben, por que non falaba? Tiñas algún problema? Non ou- sei, non sei. Non había nada que dicir, estaba todo ben. todo estaba bárbaro. A ti puñan chocolate, todo estaba correcto. Comía, que coño. Nós temos ali unha aldea que botou 20 anos, sin falar. E cando empezou a falar, dixo, por que non falaxe antes? É que de momento estaba todo... Ben, Non había nada... sería por eso, Non había nada... sería por eso. E agora me estou desahogando, desquitando, non? Por eso mon que me dixo que non falar somente sí e non. Pero Estás non moi ben, podo tú estar calado. estás moi activo. Vas a algún centro de día como no que traballa Ana? No, me gustaría estar... Está moi ben ese centro de día para estar ali relacionado. Ali estamos activos. Teño unha cuidadora, bueno, que ten un 10. E se fora a puntuación de 20, 20. É que ao mellor a él o que non lle ven ben é a actividade. Aí creo que hai que... Ao mellor o que... Ten moita energía, Tú sigue co energía. teu golf, e aí relajado. Oye, por moitas gracias, de verdad, porque nos sketches sacamos sempre a xente e pagamos, a verdade que pagamos moi pouco, verdad? Bueno, pagar, non sei se me pagar, a mí non me pagou nada, Tú non, é que tú non podes, quixemos che pagar... Eso non cobro porque pero- estou jubilado. Claro, Non podo cobrar. tú terá jubilación. Non podo cobrar, non que podo me dera a cobrar. min pagarche. Que máis quixera eu... Ai, Está a Tes muller, máis- o que? tes máis No, cara- está a muller, Marina. ten máis que con boco de muñeco. Que me están apuntando por aí que está a túa muller, Marina. Sabes quen é a túa muller, Marina? Sí, como Daste cuenta? como Está non conozco. buscando, está buscando. Tú si a ves, conócela, a túa muller. Sí. Como non vou conocer? Está aquí detrás. Ah, está aí arriba. Vale. Pero non ven, Eu non vexo desde aquí, non vexo eu, vas ver Non tú. me ves o carnet, carajo, que me vas ver a ela. Unha cousa, comprache roupa nova para vir hoxe? Sí. No, que me deixaron No, aquí. esa zapatilla nova. Ese é novo. Este pantalón é novo. Este pantalón está novo. No, xa está máis gastado que eu. E mira que eu estou gastado, Mira, queres volver outro día e preparamos algo xa con tempo, pareceche? Xa en plan de estudialo. Tú en que traballache de novo? En Astano. Per traballar, digo. E na Marina, 6 anos. E per que facías? Traballar. Home, pero bueno, Traballar. algo Tú faría. dixeste Podes traballar. poñer cafés ou sellar que barco. na Marineros son Levei os anos a máis función bonitos. dos talleres ali, levando o control dos Non facías talleres. nada, non facías. Nada. Ibas por ali a apuntar. Nada. Nada. E agora 2000 cada mes. Cobraban, Toma. carallo. Cobraban co que E agora apuntaba 2000 eu. al mes, sí ou non?
a mellor máis ou menos. Vai, seguro. Vais a ver o ayuntamiento. Oye, tens que traer tu, Ana... Algún dos usuarios do centro de día tamén non podías traer un día a facer un sketch. Ostra, pois Sabes? eles estarían encantadísimos. De pasarvos nós un lunes ao mellor un guión e o martes ou o miércoles vir aquí facer. Pois, mira, pois, sí. collo cha idea, Facemos. collo cha Que idea. crees, que lle damos unha camiseta? Non, ela Ah, sí. ti. Ti me Ten un regalaches unha regalo. camiseta. Ti me regalaches. Sí. Por mención de Mon, me regalaches unha camiseta. Ahora estás cabreado, non? No. Ah, vale. No. E hoxe vou regalar outra. Eu Xa teño. non a tes, non. Non a tes, non. A lavandería que ten miña filla e meu xenro. Para que te vaya a base idea. Está ben, non? Para que... Vea ben, Pero vea ben. espera, é que non se pode facer publicidade así. Que aquí a publicidade cóbrana. Espera, deixa ver que pon. pon. Non se cobre para a túa, coño. Vamos ver, non? Deixa ver que pon. Bueno, está ben, porque como non pon onde é, pódese dicir así. Lavandería autoservicio. A fonte. Pois xo dice él, xa non... A fonte, aí está. Aplauso grande. Moitas gracias. Gracias, Ana. Un aplauso para Ana e para Jesús.